Bueno, Fernando, primeiro de nada, que sensación che deixa o partido esta victoria por 2-0 fronte ao Ribeiro? Pois a primeira é de satisfacción de conseguir a victoria. Decíamos, como falaba con eles antes de empezar o partido, que costa mogollón ganar os partidos. Levo dicindo varias jornadas, e parece que nos temos que facer moitas máis cousas cos demais equipos desta categoría. Está ben co asumamos, que sepamos o papel que temos que ter, cal é o objetivo que nos marcamos desde o principio, pero sí é certo que os partidos vamos a sufrir moito, pensa que se van ganar fácil, ou se non foi para nada sencillo ganar o partido, porque sí, porque empezas medianamente ben, tes ocasión, non as metes, calquer error, calquer resbalón, calquer balón parado, calquer acción, estamos, parece que coa sensación de que magnificamos demasiadas as situacións, e iso non lle deu a continuidade que pretendíamos ao xogo, pero bueno, non era un partido para nada sencillo, non foi sencillo, e sacámoslo adiante, con 2 goles que puderon ser máis, e sobre todo, que con a sensación de que, tuvemos menos sensación de peligro do rival. A veces temos nos máis na cabeza co que realmente pasa no xogo, así que colleron os 3 puntos importantísimos, recuperar ben, que esta semana é un pouco diferente. O domingo temos outro partido con un rival que está con nós, a partir de agora, primeiro recuperar ben, disfrutar da victoria, que a veces olvídasenos, a partir de mañá, por os 5 sentidos, no partido do domingo. Falabas da continuidade do xogo, tamén complicado porque o rival coas faltas cortou moito esa continuidade e evitou que os nosos xogadores fixeran un fútbol máis práctico. Claro, é que eles evidentemente venían a facer o seu partido, fixeron un partido máis que notable na súa línea, seguro co seu plantexamento. Era evidente que uns deles non só os Ribeiros, senón moitos equipos, non nos van deixar a nós para que non nos divirtamos, e vamos intentar cortar esa fluidez do xogo. É difícil estar ininterrumpidamente cortando as nosas xogadas de ataque, pero máis que lícito, eles veñen a facer o seu partido e nós tratamos de facer os nosos, a veces con máis acerto e outras con menos, pero dentro da idea que había do partido, eu saco bastantes cousas bonitas que ao mellor non lucen moito, pero sí que me quedo con cousas bastante positivas, e por suposto que vamos ter sempre as negativas, que é o que temos que corregir para seguir crecendo e facéndonos máis fuertes. Partido tamén moi serio, na liña sobre todo defensiva de medio centro, evitando calqueira chegada ao rival. De feito non tirou a porta en 90 minutos. Imagino que é un dos puntos positivos que remarcabas agora na anterior pregunta. Sí, é unha pequena volta que non quedemos, sino que é cuestión de mentalizarse, a veces non por subir con marxente ou por chegar con marxente ou con intentar desordenar o rival, consigues máis cousas. Entonces, a mellor, desde esa solidez, ir ganando en confianza, que ainda que temos uns puntos fantásticos na altura que estamos, noto por lo menos que nos falta todavía soltarnos máis, ser máis descarados e ter máis confianza, pero a confianza só temos que ganar nós, generar nós, non a regalan, non a venden en ninguna farmacia. A confianza ganámola traballando como estamos traballando na semana, millorando as cousas que temos que mellorar cada domingo, e ese é o que nos vai facer crecer. Así que fútbol, como digo, disfrutar da victoria e a partir de mañá a preparar o seguinte. O seguinte, que precisamente o Bande, rival directo como comentábamos antes, partido a priori dos complicados e dos marcados en vermello no calendario. Sí, é certo que non se vai esconder que xa desde a tempada pasada hai unha rivalidade na clasificación, plexamos por mesmos obxectivos o ano pasado, os dous o acadamos, estamos outra vez na mesma loita, e ao final a veces hai máis o envoltorio que hai alrededor dos partidos que o que realmente pasa despois dentro do terreno de xogo, que é o que nos compete a nós. Así que, repito, non se preparar o partido da mellor maneira posible, e son 3 puntos máis, o que sí, con un rival que está xugando e pelexando por os mesmos obxectivos. Ao final, sempre teñen máis trascendencia a modo de clasificación. Do demais é o que quere como equipo este ben e vaya millorando e fagámonos fuertes, que este moi largo, non acaba a liga, pase o que pase, o domingo que ven.
Sí, Luís ten un forte, bueno, un bocadillo, unha contusión aí no cuádriceps e, bueno, a ver como recupera, pero non foi unha caricia, es decir, estaba ahora mismo bastante molesto, pues, bueno, seguro que se alguén vai facer por recuperarse para estar en disposición de xugar é Luís, esperemos que mañá se levante millor e a ver como evoluciona. Chegará Pato o partido do domingo? Pato complicado, acaba de salir do hospital, es decir, casi non hai días materiais, pero tamén igual que Luís, bueno, a maioría dos xogadores, es decir, o compromiso seguro que vai facer o posible por estar, así que esperaremos. Ahora mismo a día de hoxe complicado, eu ahora mismo descartaría os dous, pero a ver como evolucionan e depois decidir, senón, pois xa vimos o partido que fixo de seriedade, e outro día igual Samuel, aquí isto é o que hai xente que está deseando cubrir a baixa dos que ahora mismo teñen máis minutos.